A miña tía ten Alzheimer, o meu tío 98 anos. Se non nos coido eu, que nos vai coidar? Unha cousa son os diagnósticos e os papéis, e outra cousa é a realidade das persoas. Alguén parou a pensar o cunha situación como esta pode xerar na vida dunha persoa?